O Partido Popular presentou hoxe no pleno ordinario de novembro unha moción para a posta en funcionamento dun centro de acollida para as mulleres vítimas de violencia de xénero. A proposta dos populares foi emendada polo Partido Socialista ao entender que esta debería ser unha competencia da Xunta de Galicia. Estamos de acordo coa posibilidade de establecerse un piso ou unhas vivendas tuteladas para mulleres vítimas de violencia de xénero no noso municipio. Pero sempre que a Xunta de Galicia, tras un análise da situación e da necesidade real que temos no municipio, o determine. Neste caso, se considera que é conveniente, o que temos que hacer é sentarnos con eles e firmar un convenio. Non temos ningún problema. Pero o que non podedes é pedir ao Concello que asuma competencias impropias que lle corresponden á Xunta, mentres, por outra banda, con unha deixadez absoluta, a Xunta non executa nin a mitade do diñeiro que recibe do Pacto de Estado. Ante a emenda presentada, os populares seguiron defendendo que as casas de acollida non son competencia autonómica e acusaron ademais a socialistas de converterse en feministas de anuncio. Lástima, es una verdadera lástima, que aquí no miren por los mismos intereses que no son otros que luchar contra la violencia de género. El Concello tiene que tomarse en serio este tema de una vez. Mucho hablar y poco hacer. El PSOE de Pontevedra, y lo ha demostrado una vez más, son feministas de anuncio. ¿Por qué? Cuando tienen que votar por la conciliación, votan en contra. Cuando tienen que votar a favor de una moción que presenta el Partido Popular para algo tan importante como la creación de un piso municipal de ayuda a mujeres maltratadas, ustedes no están de acuerdo. Por lo tanto, repito, el PSOE de Pontevedra es de feministas de anuncio. Pola súa banda, o Bloque Nacionalista Galego recordou que o centro proposto polos populares non podería dar apoio ás pontevedresas. Por cuestións de seguridade das mulleres, as víctimas nunca quedan na cidade ou na vila na que teñen o problema. É así, a Xunta ten esa competencia e o que terán que facer os concellos, en todo caso, que así o fan é colaborar. Traen esta moción errada de bulto na parte resolutiva e insisten nela. Finalmente, a emenda dos socialistas foi aprobada grazas ao apoio dos nacionalistas. Polo tanto, a proposta do Partido Popular de crear un centro de acollida será trasladada á Xunta de Galicia.